Naval. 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 Solución. Naval. Solución. Naval. En industria no hay futuro. En industria no hay futuro. En industria. En industria. En industria. Compañeiras e compañeiros, unha vez máis volvemos ás rúas para exixir unha resposta efectiva, unha resposta urxente por parte dos diferentes gobernos, tanto do goberno español como do goberno galego, diante da situación límite que atravesa o sector naval en Vigo e en toda a ría. Unha actividade estratégica imprescindible para o conxunto e para o futuro industrial da nosa comarca e o conxunto de todo o noso país. E este SOS polo naval non é un berro desesperado, é unha reivindicación firme e contundente en defensa do noso dereito irrenunciable a vivir dun traballo digno na nosa propia terra. É un clamor vigoroso para reclamar medidas que blinden o naval e garantan o emprego. E é o noso berro digno fronte ás políticas que por acción ou tamén por omisión están empuxando a desertización productiva da nosa comarca, tragando o noso presente, pero que é peor, hipotecando o noso futuro. Levamos moito tempo, demasiado tempo xa, alertando do momento crítico que atravesa o naval. O antigo Vulcano nun impasseo de incertezas, con barreras
nun proceso concursal no que únicamente se van a garantir 20 empregos en Metal Ships sin apenas carga de traballo. E ao tempo seguimos a ver como se nos impoñen cada vez condicións laborais máis precarias, afondando na temporalidade, no abuso da subcontratación a través dun modelo de esteleiros de síntese que xa se demostrou rotundamente fracasado. Unha situación que ten responsables, pero tamén ten culpables. No caso de Barreras, asistimos nos últimos 10 anos a unha sucesión de desastres. Primeiro, da man do grupo de García Costas, logo co fiasco de Pemex e agora ca saída ruinosa de Rils Carton. Un empresariado privado cunha xestión nefasta e envolto en sombras de corrupción que foi incapaz de poñer en marcha as enormes potencialidades do maior esteleiro privado do Estado español. E durante todo este tempo, a Xunta de Galiza, en mans do PP, de Feijóo, e agora, en mans de Rueda, non fixo absolutamente nada. A súa única política coa industria de Vigo, e especialmente co sector naval, ten sido o seu deliberado e infame abandono. Un goberno galego inútil, incapaz de mover un só dedo para viabilizar un sector no que fomos unha verdadeira potencia. E dende Madrid, o único que recibimos foi a indiferencia do goberno español de PSOE e de Unidas Podemos, ao que nada lles importa o naval de Vigo. E por iso, frente ao desleixo dos que teñen por única política industrial o monocultivo do Xacobeo, dende a CIGA seguimos reclamando unha enérxica intervención pública que ofreza garantías, que ofreza certezas e estabilidade ao naval. Compañeiras e compañeiros, temos que insistir na necesidade de defender o naval como un sector estratégico e imprescindible na nosa comarca e tamén en todo o noso país, na Galiza. Xa que históricamente foi motor industrial que daba traballo, non hai tantos anos, a cerca de 15.000 traballadores e traballadoras en Vigo e a súa comarca, e que creou moita riqueza, e por iso que urxe adoptar as medidas necesarias para asegurar a súa continuidade e blindar o emprego. E a clase traballadora de Vigo pode ter a certeza, a total e absoluta confianza, dende que a CIGA non imos baixar os brazos, non nos imos dar por vencidos. Vamos a dar a batalla en defensa do naval ata o final. Porque o naval en Vigo pode e debe ter futuro. Só é necesaria vontade política para despregar medidas concretas que resolvan dunha vez por todas esta crise que se eterniza. Medidas como son a posta en marcha dunha mesa do naval para a Ría de Vigo, na que se aborden solucións reais que aseguren a continuidade da actividade e do emprego do sector. Despregar unha enérxica intervención pública que permita a creación dun holding entre os distintos esteleiros e empresas auxiliares. Manter os empregos estables e de calidade no sector. Apostar decididamente pola formación con condicións laborais dignas para a volta das persoas traballadoras emigradas. Superar o modelo nefasto de esteleiro de síntese, eliminando a precariedade das empresas e a excesiva subcontratación, incrementando os cadros de persoal fixos estables nos esteleiros. Contratación de empresas da nosa contorna para xerar riqueza na nosa comarca. E a diversificación da oferta para aumentar a carga de traballo, entre outras medidas. En resumo, despregar dunha vez por todas unha verdadeira política industrial dende o público,
que asegure o futuro do sector, sin que non podemos, pero tampouco queremos imaginar o futuro da nosa comarca. Con acción e con feitos, e non apenas discursos que poñan fin a esta nova reconversión encuberta que desertiza a nosa base productiva e nos condena a un horizonte de precariedade, a un horizonte de desemprego e tamén de emigración. E non imos permitir que afundan o naval, non imos deixar que acaben ca nosa industria, imos defender o futuro industrial de Vigo con uñas e dentes, a través da movilización, empuxando na práctica o legado das heroicas folgas de 1972 que demostraron nesta comarca que a forza da clase traballadora organizada é imparable. Compañeiras e compañeiros, avante ca loita obreira, viva Ciga, viva Galiza Zaire Socialista! Viva! Para rematar a movilización por hoxe, cantaremos o himno da nosa nación.